Fernando, logo de 47 días pechado por acumulación de infraccións, volven os problemas, volve o balbor das pelexas aquí a esta rúa. Bueno, sabíamos que iba a ser así, ¿no? Porque levamos xa demandando isto, vamos para 4 anos desde que se formou a plataforma e a día de hoxe estamos falando de distintos locales que hoxe está cerrado as palmeras, pero pode aparecer pois calquera como Babene, Se como pode trasladar a outros efectivamente, o problema sigue aí. Falemos da reapertura de onte, primeiro día e xa a primeira pelexa ademais a plena luz do día, con moita violencia na rúa que... Sí, pois automáticamente que sabendo que estaba aberto, pois volveron os problemas e as pelexas, como se pode ver no vídeo de onte, non? Que vai pasar a partir de agora? Van a seguir. Nós fomos testigos porque, de feito, agora estamos grabando aquí entre esta entrevista, están nos vixiando, mesmo nos chegan a increpar, pudemos comprobar precisamente o medo que teñennos aos veciños e aos comerciantes, falamos con varios deles, non quixeron falar á cámara precisamente porque teñen represalias constantes, teñen mesmo ataques contra os seus negocios. Claro, é que é imposible. Mira, ese rapaz foi o que colleu a tipa, mira, dos pelos, fíjate, mira, tirou dela como se non houbera un mañá. Esta acción, por exemplo, mira, aquí dá... O sea, que vemos os axentes aí parados e esta persoa, unha das mulleres que se pelexaba, atacándoos e mesmo violentándoos. Aquí xa pedían apoio, pero fíjate, mira. Sí, frente aos axentes con total impunidade. Por qué? Porque están pasadísimos. Non é de recibo que un día ás 2 do mediodía ou ás 12 da noite, pois que estean absolutamente pasados, non? Cando tes unha licencia de cafetería. Que ocorre? Que se cumplen a normativa, que efectivamente, que senón estaría xa pechado, dicen que eu podo dar copas, eu podo dar cervezas, e teñen razón. Cal é o problema de todo isto? Que a súa licencia principal, que é cafetería, aproveitan ese horario para que a 6 da mañán pois que se convirta no que está convirtiendo, que é un after. E nos vemos unha solución clara que pode ser institucional. Pero, bueno, non estamos falando só desta zona, hai varias zonas en Lugo que requiren esa ordenanza, requiren esas cámaras de seguridade, requiren esa unidade de intervención profesional da Policía Nacional que levamos demandando desde tanto tempo.